Ben, boas noites, queridos amigos e amigas. Estamos na presentación da revista ou caderno Círculo Poético Aberto. Principiamos este proxecto con moita ilusión e ganas de traballar por e para o círculo. Agora que rematamos un ciclo para comezar un novo, celebramos este aniversario cunha culminación física aquí presente e virtual. Podedes descargala no noso blog penultimoacto.blogspot.com. A elaboración desta memoria dun ano de actividades creativas en conxunto con todos vós toma forma en formato papel en na rede en PDF. Este primeiro aniversario xa é en un principio para que nos mova ano tras ano para cumprir máis efemérides e fica así representado o noso paso por este escenario de negra sombra. Queremos agradecer a todas e a todos o voso apoio e entusiasmo en cada círculo mensual. A lúa inflúenos con maestría e coa súa axuda faremos outros tantos círculos máis nun movimento circular imparábel e inconmensurable. A lúa e todos nós somos e seremos o Círculo Poético Aberto. Grazas por acompañarnos hoxe e sentir connosco este forte sentimento poético. Tamén é importante agradecer ao Café UF, Luís e Paco, que mes tras mes nos presten o seu local para poder xuntarnos e expresarnos na poesía e, como non, a Ediciones Cardeñoso ou Severino. Grazas a el esta revista ve a luz en papel, é real xa entre nós. O Círculo Poético Aberto naceu como unha iniciativa cultural e creativa para construír un espazo alternativo que servira para expresarse de forma libre no noso idioma e en todas as súas facetas artísticas: poesía, pintura, fotografía, performance, música. Esta revista pretende ser unha memoria física e virtual. Agora é unha realidade irrefutábel, logo dun ano de extensas participacións de todas as persoas comprometidas coas inmensas canles da arte viva e inconmensurábel. Grazas a todas e a todos os que fixestes e facedes posíbel este círculo. A presenza e a achega de obras fai que reviva todos os meses e medre con forza este proxecto creativo. Grazas de parte miña da miña irmá por estar aquí e apoiarnos mes tras mes. E nada, ahora pois imos a comezar o círculo poético aberto, xa imos o círculo, xa acabou a presentación de forma oficial. Exacto. E nada. Podedes, si queredes, ler o poema da revista, no, que tendes na revista, e tomádevos, pois eso, o tempo que necesitedes. Estás no silêncio. Não ouvi o som das tuas palavras, nunca ditas, nem o sibilar reverberante do teu silêncio, sempre presente o silêncio. Não ouvi pela poesia o seu sentido, nunca ouvi arfar o teu som das palavras, quiçá agrilhoadas ou esvoaçadas pelo vento, também tu, amiga, não dir-me-ás outras palavras que reflitam o teu silêncio. As uvas do cedo. Poética matemática, ideas surrealistas antagónicas, vibracións ondulatorias e dramas de caixa de música. Todas elas arrodéanme e coaccionan, formando un ser subliminar, desesperado na súa noite perpetua. Atácanme palabras baleiras que saen das gorxas que se erguen como deuses sentados na súa gran verdade. É mellor crer na dúbida, na melancolía, na divagación, na soidade que é unha realidade, na limitación que non nos deixa coller as uvas temperás da nosa vendima nun amencer de moitos soles que xiran. E busco os meus soños como barcos á deriva, sin tripulación nin capitán, só outro barco pantasma navegando sen máis. Graciñas. Supostamente estaba aí, Incrustada nas rochas dunha praia infinda. As pálpebras pechadas deambulan polos espazos impenetráveis da mente en tránsito. A luz decrecida concibe unha escura ameaza e cire silenciando verbas ao bordo dos labios. Delimitadas liñas interceptan códices ambiguos que forman linguaxes incertas. Confusas emisións flúen coma fráxiles caricias, mergullándose nas augas da inexistencia. As páxinas acollen un valeiro inmenso, cunha extensión que tal vez non abonda con mover os labios para superala. As ausencias tinguidas de tinta emborranchan un mundo de símbolos deformes. Virus informáticos asaltan arquivos con lousas que soterran alfabetos efémeros. Grazas. Principio dunha existencia. Baixei a esta terra no signo do Virgo. Arrodeeime do humano que era o traxe que traía. E foron moitos os choros e poucas as alegrías. Tiven que seguir andando polo camiño a escondidas. Non quería que souberan quen era eu nesta vida. E desafiei a miña sorte e desafiei a miña dita. Fun quedando no camiño o rastro das envexas. E fíxenme pasar por parva e pousen as túas meixelas. E cando falaban viñan os boitres a miñas costelas e caíanme os mazos cargados con ironías e saltábanme as bágoas, pero eran a escondidas, e tragaba o amargor de leis do que só mordían leis humanas sen vida. Gracias. Moitas gracias. Sucedeu. As túas verbas golpeáronme dun xeito diferente, brutal, especial. Sucedeu. Sentíme estraño, sentíme neno, sentín. Diría do seu fado. Falo dun libertario incongruente, incoherente, que contradicía o Vaticano e a Bakunin. Erguíase da cama ás 5:30 na procura dun cigarro ou dun café. Duchábase como case todos, mais cando o facía, nese intre de intimidade, masturbábase moi rapidamente como a quen saca o nabo a pisear. Corríase pronto cun xesto idéntico ao que tiña antes de facer a operación, secábase e saía como un raio da casa aínda noite pecha. Percorría sete rúas e media, baixaba ao underground, collía o underground e chegaba ao underground, para traballar no underground. Vivía do seu falo, odiaba o Estado e pagar impostos como a ti ou como a min. Tiña medo das súas amigas feministas que o deixaran de ser tempo atrás por ser incongruente, incoherente e contradictor de Vaticano e Bakunin, ademais de Simone de Beauvoir. El sufría moito, máis que Lolo funcionario, que Ramona a educadora, que Agustín o pequeno empresario, que Luisiño o artista polifacético, e que o seu pai xubilado e Estíbaliz a desempregada benefactora do subsidio do INEM. Sufría moito por non escarallarse, porque vivía do seu falo. Falo da moza que o deixou, falo das súas contradictorias ideas libertarias que o poñían en tea de xuicio no seu traballo e do seu traballo que o poñía en tea de xuicio coas súas ideas libertarias. Necesitaba comer e algunhas cousiñas máis, ao igual que o seu pai, que a súa exmoza, que Lolo, que Ramona, que Agustín, que Estíbaliz e que Luisiño. Tiña moito medo das súas examigas e del mesmo. El era así, vivía do seu falo. Falo de que era anarquista e actor porno. Vivía do seu falo. Encandillado. Non podía crer o que lle estaba a dicir María. O seu amigo morrera no incendio da metalúrxica. O que lle chocaba non era a idea de non volver a ver a máis. Senón a sensación de que algo non lle cadraba. Pedro era retraído, inseguro, parecía non ter sangue nas veas. O feito de que se lanzase cun equipamento estándar ás lapas, nunha mostra de insospeitado valor, non casaba coa imaxe que tiña del. Era tan tímido que durante o ensino secundario tardara varios días a ir ás duchas despois da clase de ximnasia. Dáballe vergonza. Abrirse. Síntome podente, apertada meu carballo, encetada en antigos ensoños. Agóchome en il. Vou espallándome cos meus brazos pola súa ramallada millenta. Agaraimada polo tempo, teimo e ábrome, embrollo a terra, revírome, aperto todo o universo, ábrome máis e máis. De súpeto estou alí, apertada ao meu carballo, como a verdello na pedra ou vendo enmeigada os claríns sen tempo. Gracias. Túa voz é o máis importante, as palabras que te acompañan, o teu alento convertido en verdade, as túas verdades inundando o tempo, crecendo no meu mundo de mentiras, o teu xeito de limpar as feridas, os teus bicos sinceros limpando as pegadas do meu corpo, as túas letras en min prendidas, a túa dignidade, a loita por recuperar a humanidade, os teus sacrificios, a miña vida enteira, resumida nunha forma de vida a min externa, Fernando. Liberdade. A conciencia cautiva nun maquinal silencio do erro humano. Bágoa metálica, recanto inmisericorde, arelado o sentir de corpos comestos pola ferruxe. Plano inferior ollando o altar, moralidade escravista do estatista, redobre no silencio baixo o mármore capital. Obsoleto agrado a miserias pasadas, bágoa metálica, recanto inmisericorde, autolesón magoante, rebelión propia transmitíbel, espertando o sentir de corpos famentos dun mundo novo. Como podo orar a Deus? Na incerteza que se afoga, na vontade cansa da morte, onde posa unha tisela chea de plumas. Como podería voar ata ti, se despois da esquina, sempre á volta da esquina, abrigando falsos filósofos, descansa meu sitio? Como un amante da traza, son levado o seu rostro ensanguentado, a luz que acolle o sono, un sono sen esperanza, sen fe ou cura, sen ataduras nos meus ollos cegos. Nese rostro non podo atopar a paz. Afastada imaxe que engana, sabendo da miña morte, na miña sede, así ti te mostras. Grazas. Vou voando entre luces e sombras, como voan os cabelos das rapazas. Quero envolvelo todo co meu sorriso, arroupar cunha mirada o sentir que o mundo me transmite. E son fráxil e unha pequena ráfaga farame voar. Neste mundo de chuvia e vida, e vida e chuvia, deixo atrás fantasmas do pasado, mentras agarimo a man da miña xente. Chegarán dende tan lonxe os meus versos? O vento os levará, entre bosques e mares, entre camiños ignotos e virxes. Que é a vida se non vivir? Que é a vida se non sentir? Chegamos desorientados ao mundo e vivimos unha vida atrapallada. Amamos, queremos, odiamos, desfrutamos dos praceres da xuventude, desempañemos o papel que nos tocou e despois as enrugas surcan o noso corpo como un aviso do pouco que queda. E agora seguimos así, tan desorientados como chegamos, ollando no mundo canto queda por vivir. Deitado baixo o canto das árbores, dedícome a escoitar o seu murmurio. E choro e río e choro, e a miña risa e as miñas lágrimas fúndense na terra. A miña alma quédase xogando entre os carballos, mentres o sol crepuscular tinxe de vermellas as súas copas. Aquí deitado, dedícome a escoitar un murmurio, unha cantiga. O tempo non existe, Susiña. Ti es o mundo, ti es a vida, ti es o vento. Milady, é perigoso contemplá-la quando passa. raça aromática e normal, com seu tipo tão nobre e tão de sala, com seus gestos de neve e de metal. Sem que nisso a desgoste ou desenfade, quantas vezes, seguindo-lhe as passadas, eu vejo-a com real solenidade ir impondo toilettes complicadas. Em si, tudo me atrai como um tesouro, o seu ar pensativo e senhoril, a sua voz que tem um timbre de ouro e o seu nevado e lúcido perfil. Ah, como me estonteia e me fascina! E é na graça distinta do seu porte, como moda supérflua e feminina, e tão alta e serena como a morte. Eu ontem encontrei-a, quando vinha, britânica e fazendo-se assombrar, grande dama fatal, sempre sozinha, e com firmeza e música no andar. O seu olhar possui num jogo ardente um arcanjo e um demónio iluminá-lo, como um florete fere agudamente e afaga como o pelo de um regalo. Pois bem, conserve o gelo por esposo e mostre, sem beijar-lhe as brancas mãos, um modo diplomático e orgulhoso que Ana de Áustria mostrou aos cortesãos. E, enfim, prossiga altiva como a fama, sem sorrisos, dramática, cortante, que eu procuro fundir a minha chama no seu ermo coração como um brilhante. Mas cuidado, milady, não se afoite, que hão de acabar os bárbaros reais e os povos humilhados pela noite, para a vingança aguçam os punhais. E um dia, ó flor de luxo, nas estradas sob o cetim do azul e as andorinhas, eu hei de ver errar alucinadas e arrastando farrapos as rainhas. O corazón bate sempre, mais os teus bicos alónxanse entre os beizos do tempo. Aló onde as promesas comezan a cumprirse, non somos máis que xoguetes do vento. Verde, sempre verde, como os teus ollos, cos que me miras, nos que me acollo. Verde como a esperanza que non teño, verde como os campos nos que mirábamos o ceo.